Ola, boas tardes, noites, María Castro. Que nos presentas hoxe? Boas noites, hoxe presentamos a nosa segunda colección de Kaelum, que é unha nova firma de moda que estamos sacando. Esperemos que vos guste a roupa de festa para eventos especiales, que é o que nos traballamos. Dicías nova, canto tempo? Pois é a nosa segunda colección, empezamos coa colección de inverno do 2016-2017. Este é a segunda primavera-verano 2017-2018, perdón. Eu mirei alguma cousa, está espectacular. Logo xa veremos máis fotos no traballo que se faga. Pero, unha pregunta, unha curiosidade. Ti eres unha rapaza nova, non? Bueno, son unha rapaza, sí, pódese decir. Eu anímote, lóxicamente, a que todo salga ben, pero hai campo na moda todavía. Bueno, cando un fai cousas distintas e cousas bonitas e elegantes, sempre ten cabida. Pois moitísima suerte e que todo vai ben, María. Pois Unha aperta, gracias. gracias por atendernos. A ti sempre.